gobernante de Lucus Augusti. Paulo Fabio Máximo e un afamado mariñeiro mercante comparten unha grande amizade. O mariñeiro trae información importante para a cidade e o gobernador protexe o barco e as súas mercadorías. Como xesto de amizade, Paulo Fabio Máximo manda tallar unha estela coas figuras dos seus amigos a un afamado canteiro da cidade. O mariñeiro e a súa muller posan para o canteiro, cando nese preciso instante son atacados por tribus castrexas que habitan os arredores da cidade. No ataque perden a vida os amigos do gobernante, e este, moi triste pola nova recibida, manda traer os seus corpos para ser soterrados na vila natal do comerciante, Vilar de Sarria. Como homenaxe ao mariñeiro e a súa muller, Paulo Fabio Máximo manda colocar sobre as súas tumbas, a modo de estela funeraria, o retrato que encargara, para lembrar e homenaxear aos seus amigos. O día que me enterei do concurso do Museo de Pontevedra, tiven unha idea. Por fin podería usar a máquina do tempo que inventei. Este é un traballo para Clementino Curiosiño. Metí nas coordenadas espaciotemporais e... xusto no momento exacto da historia que eu quería. ¡Atacan os castrexos! Coa miña máquina do tempo, axudei a escapar do ataque castrexo á parella do barco. Durante a viaxe de volta, contáronme como se chamaban e que estaban posando no seu barco para unha estela funeraria. Cando a directora do museo me entregou o premio, preguntoume como descubrira a identidade das figuras. E eu contesteille: coa axuda dos meus novos amigos.